as penas no lugar do furto. Nun lugar de freixo, chamado o Pulgón, había 3 casas. Nunha delas había un home que tiña un criado. Unha noite, o bo de amo empezou a xuntar cartos que tiña nunha hucha, nunha pedra da parede, nunha trave do faiado, agochando nun lado e noutro. Xuntou moitos. Mandoulle ao criado que os metera todos nun pote grande que tiña. E cando estiveron todos dentro dixo: «Oiches, agora leva o pote ali, o currado. Xunta unhas penas que hai arriba das casas, leva-o para ali e leva tamén as cordas limpias». Axiña que o criado tivo o pote e a corda no lugar indicado, o amo pillou a corda e comezou a enroscar arredor do pote. Logo foi buscar o libro e comezou a ter. Lía pouco, e, co cu, dáballe unhas coadas ao pote, dicíndolle: «O que te ha de desenterrar, 3 coadas che ha de dar». Voltaba a ler, paraba e repetía as coadas e as mesmas verbas. Na segunda ocasión o pote comezou a enterrarse na pena case, ata o medio. Voltou a ler o misterioso libro. Deu as coadas e repetiu as verbas, e nesta terceira ocasión o pote enterrouse de todo, desaparecendo por completo e quedando a pena como está. O criado, mentres, non perdía detalle e estaba mirando para ver o que facía o amo co libro. Pero o vello, así que rematou, mandoulle facer un lume grande e ceibou o libro nele. Despois cearon e deitáronse. Para o outro día, pola mañá, o criado ergueuse e atopou o amo morto. Chamou os familiares e vecinos. Falouse co greco e dispúxose a entrar. Mais o criado non podía sacar da súa testa o asunto do pote. Unha vez rematado o enterro, e cando a familia e vecinos xa non estaban, o criado foi cabo do cura e contoulle o acontecido cos cartos, o pote, a corda, a pena e o libro e tamén as verbas que dicía o home. O que che ha de desenterrar, 3 coadas che ha de dar. O cura, cando acabou de explicar, dixolle: «Ois, ti te ves a desenterrar o vello?» «Si, o trego», respondeu o criado. «Bueno, pois desenterro e levo ata as penas onde enterrou o pote». O criado fixo o que lle mandou o crego, e deseguido chegou un libro e leu un pouco, así que leu un pouco e dixo: «Dalle 3 coadas co vello na pena». E o criado fixo así, e deseguido comezou a abrirse a pena. Seguiu lendo o greco e voltou a mandarlle dar outras 3 coadas, e nesta ocasión xa case saiu o pote de todo. E a terceira vez saiu o pote de todo, mais tras la de saiu unha cobra xixeando moi fea. Entón o greco dixolle a cobra: xisea, que da corda dos bois non te has de salvar». Entón ao dicirlle isto, quedou convertida na corda que era. Recolleron os cartos e repartiron. O que pasa que, claro, o greco levou a maior parte e o criado volveu a enterrar o